Buscan desesperadamente no concello ourensán de Avión unha muller de 73 anos que padece Alzheimer e saiu onte dunha casa que fora de visita sen que ninguén se dese conta. De momento non hai rastro dela, dificulta a busca que a muller non coñece a zona porque é de Piñor de Cea e a orografía é complicada. Manuela Conde ten 73 anos e padece Alzheimer. Onte á tarde saiu desta casa de Robillón sen que a familia se decatase. Vestía pantalón verde e chaqueta branca. Ata as 5 da mañá estiveron buscando mesmo cun dron con cámara térmica. Sen rastro. Están tabuados a Guardia Civil. Uns imos para Acevedo, outros imos a Baíste e Liñares. Coa primeira luz do día retomaron os rastrexos tamén nas aldeas lindeiras. Ahora mañá ampliamos o radio de búsqueda, están facendo círculos, a ver se así logramos que a señora aparezca. Porque como tampouco sabemos certamente por onde buscar, porque nadie a veu, nadie veu sair da casa, entonces estamos a ver, a expectativa é de que se topa algo, se aparece unha prenda, se aparece algo que nos indique, pois por aquí. Participan na busca a Garda Civil, o GES de Avión, Protección Civil de Bearice do Carballiño, ademais de voluntarios e veciños. A muller desaparecida é de Piñor de Cea, pero veu hasta a aldea de Avión de visita. O mesmo pasoulle hai 15 días, pero apareceu ao pouco tempo na casa dunha veciña. Estaban en unha casa, unha segunda vivenda, e veñen de vez en cando, entonces, sí, a señora por aquí en principio tampouco coñecía moito, o cal dificulta máis o tema da búsqueda ou non saber se pudo ir a unha antigua casa ou zonas que conocera. Dificulta tamén a busca a orografía. Temos monte, temos río, é unha zona bastante complicada para a búsqueda de unha persoa maior. Os camiños tampouco están en moi bo estado, son polos que non hai moita xente, tampouco temos esa opción de tirar de veciños. Apuran as horas antes de que volva a pasar outra noite a intemperie con baixadas de temperaturas. En todos estes casos, canto antes a podamos localizar, millor, claro. Según pasen as noites, claro, con as baixadas das temperaturas, pois a situación vai se complicando. Pero, bueno, por ahora ainda hai esperanzas de que podamos localizar. Piden a calquera persoa que poida ter algunha pista se poña en contacto coa Garda Civil ou o GES de Avión.